Ola! Agora vou falar dun tema relacionado co que sufrín ao longo do sistema educativo. Preséntome, chámome Iván, e o meu signo é este, realizado aquí na fronte. Por que? Porque cando era pequeno continuamente me caía e me daba golpes nesta zona do corpo. Aquí está. Cando era un bebé, eu nacín xordo profundo. Non oía nada. Os meus pais son xordos tamén. Cando eu era pequeno era traste, pillo, intelixente, divertido, era feliz. Eu mira aquí. Pero ao longo do sistema educativo sufrín, moito. Cando xa medrei un pouco, aquí estou, e tiña 8 anos, eu estaba dentro do Colexio de Xordos de Santiago e os profesores ensinaronme moi mal. Por exemplo, contovos unha situación. Cando estudaba sexto de primaria, os profesores que me ensinaban dábanme libros de terceiro de primaria e eu preguntáballes: pero por que me ensinades sobre un nivel de terceiro de primaria? E dicíanme: porque ti non tes nivel, e mellor entón facemos adaptacións. Pero que eu non as quería. Eles dicíanme: é que non tes nivel. Pero eu sempre tiven o soño de ir á universidade. E ao final que pasou? Que eles pensaban que realmente eu non podía estudar. Ademais, un profesor sempre saía da clase e me deixaba só. El marchaba e quedábamos sós dentro da aula 4 alumnos. Eu sufrín moito e por moitas cousas máis que me ocorreron. Cando xa non podía máis, eu falei cos meus pais e díxenlles: quérome cambiar de colexio. Pero a directora do centro non mo permitía, non quería que realizara este cambio. Por que? Porque dicía que non tiña nivel para estar escolarizado noutro instituto. Eu sentíame moi mal. Obrigábame a quedar un ano máis escolarizado no mesmo centro. Pero tive moita sorte. Por que? Porque a traballadora social da Asociación de Persoas Xordas de Santiago, Alicia, salvoume porque me axudou. Eu expliquei a miña situación e ela díxome: ti tes dereito a cambiar de colexio xa. Falou co inspector, co instituto, etc. E finalmente a directora cedeu e cambioume de colexio. Eso salvoume. Eu seguín progresando, estudando só, ata que finalmente cheguei ao ciclo superior de integración social. E nel inscribínme. Aquí está. Despois, unha vez que me inscribín, o ciclo foi moi duro. Sufrín, érame complicado, costábame entender, porque claro, a educación que eu recibira anteriormente non fora boa, pero eu esforceime, continuei estudando, e xa son técnico superior en integración social. Promoción 2012-2014. Aquí está. Ao final, eu pensando en que me podía matricular, pensei ir á Universidade de Santiago de Compostela e nada, volvemos suceder a mesma situación. Algúns profesores regular, outros moi ben, pero o apoio non foi correcto. Unha profesora dunha asignatura que suspendín repetidas veces dicíame que eu redactaba regular, que escribía como un indio. Ao longo do sistema educativo recibín moitos golpes. E ao final atopei moitas barreiras, sufrín e finalmente decidín trasladarme á Universidade da Coruña. Alí, unha muller técnica en atención á diversidade, Sonia, estoulle moi agradecido porque me deu luz. Finalmente seguín progresando na Universidade da Coruña moi ben, continuei para adiante, progresando, ata que fai pouco, aquí está, xa podo dicir que son educador social. Fai pouco conseguín o título. Ao final conseguín o que quería. Despois de moito esforzo, de suar moito, de sufrir, de estar preocupado, de vivir alegrías, a miña vida foi unha loita, pero finalmente conseguín o que quería. O único que vos podo dicir aos profesores que me vexades é que cando vexades nenos que teñen dificultades ou necesidades educativas diversas, que os vexades e que non pensedes que non poden. Debedes cambiar a mentalidade. Ti tes que cambiar a mentalidade, porque eles poden. E os nenos que me vexades, a ti, mírame, se ti queres, ti podes. Eu tiña un soño que cumprín e que conseguín, vale? Nada, espero que vexades o vídeo e que cambiedes a mentalidade. E ademais, que eu sempre penso que o mundo se pode cambiar. Vale? Bicos, adeus.